Penso que para min, para esta pretemporada, porque antes de marchar para Utah, pois precisaba de adestrar con algúns equipos, entón pois era moi cómodo para min vir dende Santiago con meu amigo, vir aquí, vir a un clube como é o Celta, sabendo que bueno, pois que vou a ter todo, acabo de chegar e todo son facilidades. A verdade é que teño moitas ganas de poder comezar, de adestrar cos rapaces e poder pois aproveitarme de boa maneira pois dun clube como o Celta que me dá prácticamente todas as facilidades para poder chegar a Utah nas mellores condicións. Eu o que máis buscaba, por eso escollín aquí, o que preciso de fútbol, de balón, de un pouco pois a metodoloxía tamén que se usa aquí no Celta, nas categorías bases. Sei que o nivel de adestramentos é moi bo, que o nivel dos rapaces é moi bo. Vamos ver realmente onde está o meu nivel. Sei que as diferencias físicas pois moitas veces son grandes, entón pois bueno, intentarei adestrarme con diferentes grupos, tamén para intentar aportar o que poida eu e coller todo o que poida de todos eles, dos diferentes adestradores, dos diferentes rapaces. Penso que iso vai axudarme a poder chegar a un nivel competitivo bo para cando comece a Liga en Utah. Bueno, penso que cando me fan este tipo de preguntas noutros países, pois intento falarlles do que a xente entende por o xogo español, de toque, de posesión, de dominio, de un fútbol ofensivo, de movimentos, moitos xogos reducidos, moi adaptados ao que é o xogo real. Ao final, pois, o xogador español caracterízase por un xogador habilidoso, técnicamente bo, donde entende o xogo moi ben, a toma de decisións que é clave neste deporte, e ben sei que aquí no Celta é como traballan, e por eso tamén decido vir aquí. Pois a verdade é que para min é unha motivación, que haxa nenas que digan que queren ser como a min ou que me teñan un pouco de modelo, de exemplo, para min é a maior motivación da miña carreira, e que a xente pois respete, admire o teu traballo. Penso que é unha satisfacción pois única. Bueno, este paso a Estados Unidos era un pouco por esa espiniña que teño clavada, e sei que a miña volta a España está cada vez máis preto, entón pois todo o que teña que facer, teño que facelo antes. Esta era unha parte de quería volver a intentalo, tamén disfrutar dese fútbol e desa liga, porque é algo excepcional, e a partir de aí pois veremos se continúo algunha tempada máis alí, se é o momento de volver a España, porque tamén quero disfrutar do máximo nivel aquí, se hai algunha outra liga que sea interesante para min. A verdade é que toda a miña carreira movínme moito, pero sempre foi por ambición deportiva. Tiña algún obxectivo en mente, agora mesmo é a Liga Americana, e despois pois será manterme ao máximo nivel e veremos onde. O meu futuro vai estar sempre ligado ao fútbol, e a miña idea é que este o máis preto posible do campo. Quero ser adestradora e ese a día de hoxe é a miña intención. Falo de fútbol, xa non de feminino ou masculino, o meu obxectivo será ser adestradora e veremos ata onde podo chegar.